Sabías que Galicia ten o seu propio portal público de emprego? Este portal, xestionado pola Xunta, chámase Emprego Galicia e axuda tanto a empresas que buscan persoal como a demandantes de emprego que buscan unha oportunidade laboral, así como a persoas emprendedoras ou traballadoras autónomas que desexan desenvolver a súa actividade en Galicia. Como demandante de emprego, podrás acceder a ofertas de emprego, ofertas de formación, certificados de profesionalidade, orientación laboral ou incluso talleres grupais de emprego. Neste vídeo explicaremosche como acreditar a situación de desemprego para solicitar axudas, acceder a cursos de formación, programas de emprego ou simplemente xustificar requisitos de antigüedade. É moi fácil, explícoche como. Dentro da páxina de emprego.galicia.gal accedes como usuario, encontrarás a pestana Solicitude de informes personalizados e logo Informe de períodos de inscripción. Pon a data de inicio e a data de fin que desexes, selecciona un idioma e clica en Xerar informe. Asegúrate que o teu correo é correcto na pestana de datos persoais e verifica a túa bandexa de entrada. Teralo en cuestión de minutos. E recorda que se precisas un impulso na túa búsqueda de emprego, dende os proxectos Vives de Acción contra a Fame, botamos unha man.